Xunta de Galicia aprobou o decreto 141/2012 de 21 de xullo no DOGA número 129, por o que se aproba o regulamento do marco de servicios públicos de saneamento e depuración de aguas residuais de Galicia. Dito regulamento dicta en virtud do artigo 32 da Lei 9/2010 de 4 de novembro de Aguas de Galicia. Dito decreto 141/2012 no seu artigo 34 establece a obriga de entidades locales de elaborar regulamentos ou ordenanzas específicos en relación cos sistemas de saneamento e depuración de xestión. A súa disposición transitoria primeira do decreto 141/2012 sinala que as entidades locales adecúan as súas ordenanzas ao regulamento sobre a planificación, deseño e uso de verteduras da rede de suministros públicos, disposto neste regulamento no prazo de 2 anos contados desde a súa entrada en vigor. Conforme ao disposto no artigo 32.3 da Lei 9/2010 de Aguas de Galicia, transcorrido este prazo de 2 anos, este regulamento entenderase de aplicación directa en todos aqueles aspectos que resulten incompatibles con él. Por lo tanto, o motivo propón ao Pleno da Corporación a adopción dos siguientes acordos. Primeiro, aprobar definitivamente o regulamento do Servicio Municipal de Administración de Agua e Saneamento do Concello de Moaña coas modificacións realizadas en base ao informe de Aguas de Galicia de data 1 de 8 de 2014. Segundo, publicar no Boletín Oficial da Provincia o texto íntegro do regulamento do Servicio Municipal de Administración de Agua e Saneamento do Concello de Moaña, segundo establece o artigo 70.2 da Lei 7/1985, sinalado no que na entrada en vigor ata que se publique completamente o seu texto, que transcorrese o prazo previsto no artigo 62.2, que son 15. Intervención? Pasamos a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstención?